25 millóns de euros máis para Pontevedra para tentar corrixir uns orzamentos do Estado que o BNG cualifica de discriminatorios con Galicia. Os nacionalistas van presentar unha serie de emendas para facerse con eses fondos para proxectos vitais para a cidade de Pontevedra. Entre eles queren 15 millóns de euros para potenciar o museo. Nos parece coherente que o Ministerio de Cultura colabore tamén en darlle un pulo e ampliar os equipamentos deste museo, que, como sabedes, está máis ou menos xa dito que son un novo edificio na zona de Valdecorvos, que cedeu un concello un terreno para facelo, e tamén a unificación dos tres edificios que están neste momento pechados. As outras tres emendas dos nacionalistas centradas en Pontevedra contemplan 5 millóns de euros para a humanización da N550, outros 5 millóns para a recuperación da fachada marítima da Xunqueira de Alba e outro millón máis para a execución do derradeiro treito do Paseo a Marín. Estas emendas que se presentaron de Pontevedra non só son razoáveis, como dicía o alcalde, sino que son coherentes coa liña de actuación que o BNG ven desenvolvendo dende hai moitos anos no Concello de Pontevedra. Son coherentes con ese proxecto de cidade humana que o BNG foi capaz de poñer en marcha. Consciente de que o Goberno conta xa cos apoios suficientes para que os orzamentos saian adiante, o deputado nacionalista no Congreso confía en que as emendas de Pontevedra sexan incorporadas atendendo o interese dos proxectos. Aquí non estamos falando de matemáticas, estamos falando de política, non? E estamos falando de que quen goberna ten que ser sensible coas necesidades do noso país e ten que ser sensible coas necesidades de Pontevedra. Malia que as contas non son do gusto dos nacionalistas, eles sacan peito poñendo en valor a súa presenza no Congreso como clave para proxectos vitais para a cidade. Temos recollido os 50 millóns que van a implicar unha rebaixa sustancial da peaxe en todo Galiza, polo tanto, me parece un éxito destacable grazas ao traballo e o posicionamento reivindicativo e firme do BNG no Parlamento. Se está executando a 57, que nós creemos que ten prioridade para axilizala, e está no orzamento o no de bombeiros, que nos parece tamén unha actuación que leva un retraso importante. Aínda así, tanto Lores como Rego coinciden en que os orzamentos deseñados polo Goberno de coalición son malos para Galicia, amosan o seu rexeitamento unhas contas expansivas que discriminan, din, a nosa comunidade.